Hola chicos e chicas, estamos aquí unha vez máis en Fálame Sempre. Hoxe temos unha invitada moi especial, Mercedes, conocida nas redes sociales como Totakeki. Bueno, ahora mismo está nun pique increíble, que está, bueno, está indo seguido de viaxe, grabando, bueno, de todo un pouco. Sí. Nada, benvida. Moitísimas gracias por invitarme. Nada, estou encantada de estar aquí. Joder, pues nada, vamos a falar un poquinho da vida en sí. Como xa me presentastedes, chámome Mercedes ou Merce, máis coloquialmente. En redes, pues conóceseme como Totakeki, que si vos estades preguntando de que ven o nombre, ven do dichoso can do Animal Crossing, que é Totakeki, o único que fixo foi cambiarlle pola I, cero original, solo cambié unha letra. E nada, sinceramente ese nombre ven un día que quixen decir, quero ser completamente anónima en redes sociales, por si en algún momento se me dá por subir vídeos que ninguén me conoza. Salió un tiro pola culata, que locura. Entonces, pues nada, cambié o nombre de Totakeki, Totakeki. Simplemente eso. É que a xente ten moitas dudas con o nombre. É que eu ríome porque estaba falando con ela antes e eu dixía, chamabache Totakeki. Claro. E era berrame. Que eu sei que é un nombre difícil, eu sei que o nombre foi escollido fatal, pero é como se che digo que me chama bocadillo de rinchóns, sabes? É exactamente o mismo, tío. Foi un nombre de 2 segundos que se me ocurreu e xa está. No, pero nós temos discutido, Sí. Eu dicirlle que non é Totakeki, que é Keki, el que non. E ao final tiña razón ti. Como sempre. É que ao final. Sí. Pois nada, queríamos comentar un poquinho, falar de todo e como empezou o tema das redes, porque ao final a xente conóceche polo tema das redes sociales e así, ou conocinche así, tema do marisco, esas cousas. Traballabas no estanco, bueno, despois tamén houve, creo que cando houve un boom tamén polo vídeo deste de San Juan. Sí, total, tamén que se fixo viral. Sí, o sea, 2 vídeos máis virales que teño. Pero bueno, todo isto empeza de que pues, é aburrimento puro e duro. Eu estaba currando de caixeira nun súper e chegou un punto que xa estaba cansado do traballo e chegaba a casa e eu vía TikToks. Era o meu momento de desconexión de ver TikToks. En ese momento que TikTok é peligroso, É moi peligroso, tío. Cuidado, Podes botar ahora se non te interesa. Sí, fuá. E nada, eu chegaba a casa e poñeme a ver TikToks e salíame moitos pops, por exemplo, de Pablo Meixe, era o que máis me salía, facía moita risa, ¿no? Imitando a profesores ou o que sea. Xin eu, tío, a min isto mólame este rollo, porque creo que tamén o podería facer. Entón eu empecé a facelo para os millores amigos de Instagram. Esos vídeos subíos a millores amigos. Claro, tiña 4 ou 5 personas, me refiero, sabes? Dicíame, joder, que gracioso tal poderlo subir a TikTok. Bueno, pues probamos. Subí foi subir o vídeo e dicir, tu vai ter 2 likes. Pechei a aplicación, tal, seguín co meu día a día, ao cabo dunhas horas abrín e tiña 10.000 me gustas. Hostia. Sabes, un día para outro, dixen eu. Isto dá de comer. Vale, farei outro máis. Pois así fun facendo posts de minitos de Tinder, que foron así os primeiros que fixen. Despois pasei imitando profesores e todo isto está basado en personajes que eu me encontrei na miña vida. Claro, vamos, imitando profesores. Tela. Que non imitou a un profesor algunha vez? Claro, pero eu levei no extremo e un dos momentos máis humildes que teño é que un profesor reconoceu, isto era por mí, non eu. Hostia, sí, pero dixo en persona ou comentou? No, en persona. De encontralo cara a cara na calle. Vi o teu vídeo de eu. Sí. A verdade que un pouco sí, ¿no? Pero nada, que foi a risas e xa está. Porque ao fin e ao cabo é o típico que facíamos de pequeno, sabes, estar en clase e calquer gesto gracioso así que facía o profesor identificábalo. Pois sí, foi un dos momentos máis humildes. E nada, despois diso, como vin que a xente interesaba tal, seguín subindo vídeos, pero hubo un día que dixen, hoxe non vou subir un pop e vou subir un día da miña vida que hoxe é San Xoán e cántame esta festa e mólame. E era preparando a puñetera Juá das Servas, que aquí, o sea, nunca na vida pensei que a xente lle iba a gustar eso e aprender sobre a cultura de Galicia. E nada, subín o vídeo, que é un vídeo que está fatal editado, a mí dame vergonza ver ese vídeo. O sea, a mí cada vez que eu conociche polo vídeo das Servas de San Xoán. Que vergonza, está fatal. Bueno, non ten nin pés nin cabeza. Pois tamén me pasou unha cousa así, foi subir o vídeo e pensar, isto, que va, nadie vai a ver. Estar na festa de San Xoán en Broña, abrir o TikTok e que tuera 50.000 me gustos en 2 horas. Que burrada. Que está pasando aquí? É que que está pasando? Sí, é que estaba comentando, eu a raíz de aí foi cando che empecé a conocer.
E despois, pois nada, como vin que a xente lle gustaba a cultura de Galicia, a min, pois eu estou moi arraigada esta terra, encántame, vivo enamorada desto. Dixen, pois vou subir máis. E foi cando empecé pois a falar de leyendas de Galicia, de movidas tradicionales de aquí, cousas así, en concreto. Joder, pois a xente gustaba e eu, pois se vos gusta, tomade máis, meus filliños, tomade, que hai moito do que falar, hombre. Vamos. Sí, genial. Bueno, entonces empezaste así, en TikTok tal, cal foi o momento no que pasastes de subir contenido por subir, ver que, bueno, que arrasabas, que subían os números e tal, a empezar a facer, pois, eu que sei, que che chamaran para colaborar, que... ou así alguna interacción con algún famosete ou tal? Mira, a primeira interacción sempre vou recordar foi con Pablo Meixe. Foi como a primeira persona que eu vía, sabes, como un referente que me comentara nun vídeo. E dixen eu, wow, este é o meu pic. O sea, isto é increíble. Sabe, recordo que, de feito, teño vídeo jardado, só que non o vou enseñar, pero eu reaccionando en plan, que me falou Pablo Meixe, non sei que, todo isto subido a Mejos, obviamente, a miña zona humilde da vida, pero sí, foi a primeira interacción. E despois a nivel marcas ou así, bueno, é o meu repre da hora, que se chama Luís, foi a primeira persona que se puxo en contacto comigo de decir, esto pode ter, bueno, pues un recorrido o que sea, eu podo che levar da man hasta ahora. Cantos seguidores tiñas nese momento? Nese momento debía de ter, pues pasaba 200.000 xa, porque eu, isto é algo importante, pero eu non lle dixen a meus pais. O sea, meus pais enteráronse de rebote, senón a día de hoxe o mellor nin se enteraban. Sí, porque ahora xe demasiado cantada. Ahora xe demasiado. Pero que va, antes eu subía vídeos e eu morría de vergonza se meus pais vían un vídeo meu, un pop meu, imitando un minito de Tinder. A ver. Ahora estás por aí seguida, home. Igual vas un día pola calle está a tocar nunha marquesina. No, joder, pero é como ese paso de... Meus pais van se enterar de que subo vídeos. Enteráronse porque... un fillo dunha excompañía de traballo miña do súper dixéralle que, bueno, que el tamén subía vídeos, que quería o meu número de teléfono e textualmente a miña nai dixéronlle túa filla fai vídeos en internet. Claro, hostia, macho, non me podes facer isto, sabes? E chega a miña nai a casa e di, como eso de que faz vídeos en internet? Non me podo estar creando esta conversación. Non é o que pensas. Non, claro. E nada, pues a partir de aí, joder, que o tomaron super ben e que eles salen en vídeos que son super participativos e que me apoyan en todo. Entonces, joder, por esa parte, que eu sabía que iban a tomar a ben, porque, joder, pues non fago nada malo en internet, só lo fago paro. Claro, é esa vergonza ou esa primeira vez, sabes? Sí, se eu de feito, a día de hoxe, eu non podo escoitar un vídeo meu porque me dá vergonza verme. Sabes, eu fago vídeo, gravo, edito todo eso, e a partir do momento que está subido non volvo a ver. Xa non volves a verlo. No, como os audios de WhatsApp. Sí, o sea, mando e xa está. É que eso pasa co audio de WhatsApp, eu non me podo escoitar. Eu tampouco. É máis, a min tamén pasado que poñen un audio e dixo, esa son eu. Claro, non me reconozo. Total, sí, a mí tamén me pasa. Ou tamén, a mí que me voz muchísimo. Sí. Uf, que horror. Sí, total. E nada, pois estamos nun momento de que estás collendo fama un pouquiño, pouco a pouco, subindo. Cal é ese momento? Antes estábamos falando como un momento do verán, fotos, todas esas cousas. Como se sente ese momento? Porque, xa diste... Xa estou aí. Non pode ver pola calle. A min... Bueno, nos pasa, nos agora tamén, non? A min a día de hoxe sigue me parecendo curioso, porque é como... O sea, pedidesme unha... Sabes, calquer persona que me pide unha foto, pero por que a min? O sea, se eu son unha persona como a ti, normal e corriente... Mira, ainda hoxe fun con miña nai a comprar os típicos regalos de Navidad, non? Fomos a Santiago para que me pediron unha foto no medio do Corte Inglés. Eu, sí, claro, eu fago máis fotos sempre porque me fai ilusión, pero como que na miña cabeza penso, pero... Son a mesma de sempre, en plan... Sí, a miña vida cambiou, pero realmente eu sigo facendo a miña vida que facía antes desto, sabes? Entón é como algo que me choca, pero fai moita ilusión que a xente me reconoza, que me pida fotos, que me diga, joder, gustan os teus vídeos, hija, así e tal. É algo que agradeces, pero ese momento é como, pues non sei. E ese día, que foi o meu pic de que me pediran fotos, tamén supoño que foi porque, bueno, tuvo un vídeo moi viral, xa foi como... de estar que lle salía todo o mundo no para ti, sabes? Entonces eres unha cara super reconocible nese momento
E pues ese día, esa noite, si non me pediron 150 fotos, non me pediron ninguna. Non é exagerado. Non collía no sobre. É que, sabes o que pasa? É que eu cando me piden fotos normalmente quedo a falar ca xente. E tiño os meus colegas ao lado, pero hasta os huevos de mí, rollo. Claro, enrollo a falar, porque eu falar o que queirades, sabes? E a xente falaba, eu falaba. Eu estaba, que era unha oratoria, que era, sabes, eu un monólogo meu, a xente escoitaba. E os meus colegas detrás, en plan, vámonos xa, o que? Eu sempre. Joder, non sei. Ahora os teus colegas estarán un poquinho máis acostumbrados. Sí. Ahora é moito meme, sabes? Unha foto totaquequi, non sei que. Te morro de vergonza porque son uns cabróns. O sea, estar no medio da playa de Coira e que che poñan te sacas unha foto conmigo, cala a boca, por favor, Jorge, me cago en Dios, tío. Por favor. E non che pasou de que a gente pidira unha foto e que ti conoceras a esa persona en plan? Sí, de feito, cando foi... Como? Que a persona que me pidira a foto que me conocera a min. O sea, que eu conocera a persona. Que nos conocéramos mutuamente. Sí, pero pasoume... Mas clases, che conoce toda a vida. La fomos xuntos a colegio, pero sácate unha foto conmigo ahora que seguro que... É raro, pero de feito, cando me pasou isto, que foi aquí en Broña, nun San Xoán de aquí de Broña, era xente que eu sabía quen era e pedironme fotos, eu... Sí, claro. Eu sacome fotos con todo o mundo, pero non sei, é un momento que choca un pouco, ¿no? Pero, se a xente lle fai ilusión, eu encantada, a verdad. Pedironche algunha vez un autógrafo? Sí, pero é que eu non sei facer autógrafos, tío. O sea, así un borrajancho. Eu teño meu autógrafo personal, pero eu chámome Mercedes, porque hai xente que pensa que me chamo Totaquequi, sabes? O sea, basta ya, basta, chicos, basta. Entonces, claro, cando me piden unha firma, eu que fago, escribo Totaquequi, é un corazón, é horroroso, de verdad, non podo mirar son as firmas de mierda, mellorarei ese ámbito. Porque dáseme fatal. Guapo aí, como futbolistas, e depois para tatuarlo así, sabes, ese rollo. Imagínate. Se hai alguén que se tatúa o meu nombre, non sei que faría, verdad, pero... Que medo. Cuidado, Te imaginas que se tatúen o teu usuario de Instagram? É raro. É un pouco psycho. É rarete. É acosadora. Ti imagínate que me cheja a chamar bocadillo de rinchóns e que hacen o tatúo, sabes? Porque podría pasar. Vindo de min é perfectamente probable. Bocadillo de rinchóns. Si vedes que en algún momento, en algún TikTok hai un comentario dun usuario que se chama bocadillo de rinchón, son eu na miña cuenta anónima. Realmente 5 cuentas. Son casi mil, ¿sabes? Ahora, como canto Taquequi, que quería ser usuario anónimo, ahora bocadillo de rinchón, 100.000 seguidores. Sí, xa verás. No. Pero teño, o sea, non vou dicir que teño unha cuenta anónima, ¿sabes? Pero sí que algunhas veces, pues, bueno, hai cuentas para stalkear, ¿no? De vez en cando. Todos o temos. No, eu non. Non me pasa, Ti non? Nunca. Bueno, pues dijos que no mundo de redes isto é super habitual, sí. Eu teño amigas que sí que teñen contas. Sí. Ti eres amiga. O típico que create unha cuenta sin nombre ni nada, sí, eso en redes sociales. Esa é a cara oscura, eso son cosas que non se conocen. Para stalkear e que non poidas meter a pata. Sabes, para que ti, pues, queres ver algo, pero non só o teu usuario, por ejemplo. Pero porque en redes pode ser máis. Imagínate que ti en redes sociales, que a mí non me pasa, sabes, pero sei de xente que sí que o fai, que se che escapa un RT ou algo. Acabouse, sabes? Un solo me gusta pode che cambiar a carreira en redes sociales. Sabes, que ti lle des like a X pode desencadenar unha bola de nieve. É máis, sempre se fai moito dalle me gusta, non sei que, tal. Claro, entón, pois hai, moitos futbolistas teño, por exemplo. É que a mí, eu digo polo futbolistas. Claro, non che falo de eu que eu non son ninguén ao fin ao cabo, pero xente que sí ten números, teñen cuentas falsas. Non viste deso, seguramente sí, que o Papa lle deu like a unha modelo ou non sei que, non o viste? Non, a mí non me saleu. Eu vi, non sei, fala un ano así, pero que dices que o Papa lle deu like a un flipas, cuidado. Non sabía. Sí. Pero claro, ti unha vez manejas moitos números, pois sí que hai xente que en redes sociales que, aparte de que se fija, porque hai moitas cuentas tamén de salseo, sobre todo de xente moi famosa, que están detrás, sabes, de cada cousa que pasa e tal, e hai xente pois que lle colle medo a eso, e creo unha cuenta anónima de que sea Paquito 38, sabes? Eso en redes sociales sí que se leva moito. E o tema do marisco, porque eu empecé a conocer a raíz de aí. Salíame algún vídeo sobre o marisco e tal, e ti sempre estuveses como moi ubicada, e contanos como foi esa época ou... Sí.
Si sigues metida no tema do marisco. Sí, eu sigo a full con isto. A ver, eu son de Noia, non? E Noia é conocida polo berberecho, pola súa actividade marisqueira aquí. Eu cando empecé a subir contenido, xa era un pouco conocida no mundo, bueno, en TikTok e tal, eu seguía facendo a miña vida normal e corriente. Eu vou ao marisco con meu pai, e houve unha promesa que eu fixen, que hasta que meu pai se jubile vou estar no marisco. Paso que pase, a menos que a mí me chegue algo que eu lle diga a meu pai, mañá non vamos a traballar nin a campaña que ven. Sabes, acabouse. En ese momento eu, pues dixo, oye, xa está. Pero, se non, eu seguirei aí hasta que meu pai se jubile a rajatabla. Eu xa vos digo que o meu futuro sei que está aquí, porque redes sociales non é infinito, non dura para sempre. Sí, é verdade. Entonces, a mí unha vida de vivir aquí do marisco e estar pues, tranquilamente nesto, o sea, idóneo. Sí, claro, para min é a vida que eu quero, joe, faime ilusión saber que podo ter aí o meu nicho de traballo. Entonces, joe, pois como empecé a facer vídeos, eu seguindo marisco, que é algo que che podelo compaginar perfectamente, porque é pola mañán, as tardes telas libres e todo eso, pois eu adiante. E a día de hoxe eu sigo indo ao marisco con meu pai. Sí, eu conocí en Charrais aí. Sí, porque que se fixo moi viral tamén ese vídeo. Típicos vídeos de temporal. Sí, sí. Porque, joder, a xente tamén lle chama moito atención a forma na que traballamos. Sí. Sabes, que é co rastro. E bueno, pois aí a xente, pois, xa non só falo de España, sino de Latinoamérica, por exemplo, que lle chaman moito atención como se traballa aquí. Eu vi tamén a xente, sobre todo do outro lado de Galicia ou fora, como, por exemplo, nós, o Seseo e Geada, vin moitos comentarios. Sí. Verdad? É que a xente chamalle moito atención o feito de que dentro do idioma que é o gallego, que teñamos dialectos, non? É que eu vi moitos comentarios así, algún feos, Sí, é que a xente tamén se pasa moito, pero a mí o que me dá pena non é de alguén de fora que non conoce que falamos con Geada e Seseo, sino que o propio gallego che comente. Non é gallego, é galego, eu. Xa. Eu teño unha amiga... Home, que a min acabase má paciencia, che, con esas cousas, sabes o que che quero dicir? Eu teño unha amiga de Ourense que sempre me di, fala ben de que... Claro, pero en redes sociales é como que, ou eu polo menos noto que eso se identifica, o sea, intensifícase moito máis. Sí. A mí parece super bonito. Es que xa falar xa sabes de onde é. Claro, total. A mí eso parece unha riqueza que non se debe perder. E por eso os vídeos que teño falando en gallego e os vídeos que subirei falando en gallego ás miñas redes sociales van ser con Geada e Seseo, porque eu aparte, a min o galego normativo a min enseñaronmo na escuela, pero nadie fala o gallego normativo. A min non se me acaba de dar. Eu sei que teño moitos castelanismos que sí, pero ao final eu que sei é unha identidade tamén, falar así co Geada e máis. Sí, eu tamén opino eso, que sí, é que é moi importante que pues que non haxa castelanismos e que o gallego este ben, pero eu personalmente, si eu subir un vídeo falando en gallego normativo, sei que vou estar rígida como unha tabla e que non vou saber falalo ben, porque eu falo, pois eso, o gallego que falamos os daqui, os da costa. Claro, entonces a mí o que me dá tristeza é que haxa xente de Galicia que critica o seu propio idioma. Eso a mí o que me reventa. Saber que, por exemplo, é que isto é moi fácil, como cando tives un comentario destos, entrar no perfil e que poña, por exemplo, isto non é nada, pero que poña Vigo, por exemplo, ou que poña A Coruña, ou diste, tío, eres daqui. É daqui. Joder, é que eso fastidiame un montón. Fastidiame moito. É que o tema do gallego está complicado, e ademais aí atrás sale o tema de que está se perdendo o gallego, sabes? Terrible eso. E agora hai moitísimos sitios non se falan gallego aquí en Galicia mesmo, sabes? Sí. É que vas a moitas zonas, vas a Ferrol e se escoitas falar, ou mesmo na Coruña, se escoitas falar en gallego, ainda dis, hostia, que guai. Xa, é que en ciudades en sí é máis complicado escoitalo, pero, bueno, eu teño fe en que isto se cambie, e tamén penso que o cambio tamén ven un pouco das persoas que temos un pequeno altavoz en redes. Eu, por exemplo, cando foi o tema do gallego, pois subí un vídeo dicindo, oye, eu sei que subo vídeos en castelán, pero porque chego un punto que en redes, si subes vídeos en castelán, mal porque non falo gallego. Si subo vídeos en gallego, mal porque falo gallego. Entón non sei que facer, sabes? Chego un punto que dis, bueno, non sei, entonces eu o que fago é subir o que quero. Por exemplo, outro día creo que foi a semana pasada, subí un vídeo dun hall pero en gallego, falando con Geada e Seseo. Pois de puta madre, perfecto, guai. Que ao mellor mañá subo un vídeo explicando unha tradición de non sei que, o fago en castelán, pois tamén ben. Pero
eu personalmente son moi consciente de que hai un traballo detrás que a xente de redes o ten que facer, e aínda por encima sendo influencers daqui promover o idioma, moitísimo máis. Pero eso tamén se nota moito cando como explico isto? Notase moito cando a xente o fai por visualizacións, sabes, o tema de fala de o gallego, Galicia mola e tal, pero que despois ti encontraste con esa persona cara a cara e fala castelán, por exemplo, e dis, non me podo estar creendo que seas tan hipócrita de que diante dunha cámara estés dicindo que Galicia mola, que Galicia é o mellor que che pudo pasar e que todo o que ti queiras, e que despois non me sepas articular dúas palabras en gallego, sabes? Eso a mí jódeme, tócame de corazón, tío, porque sabes, hai xente que no día das letras gallegas van a ser os primeiros abanderaos, pero despois a min eso non me parece ben, sabes? E de feito eu teño dito isto, é dicir, si eres gallego tens que defender o teu idioma. É a miña opinión. É que nós cando abrimos isto dixemos, nós imos falar en gallego sempre, é máis o noso gallego. Total. Non imos... Eso está moi ben. É máis escrito tamén. Non nos cortamos. Se subimos unha historia, escribimos gallejadas. Outro día viñeron chavales... Bueno, tamén o patrocinio gasolinera, así tal cual, gasolinera. Outro día viñeron chavales de Santiago que algunha vez así que tiñan o sea, non tiñan o seseo, nin tal. No, claro, de Santiago non. Pero tíamos igual, o sea, falábamos igual, sabes? Pero si non nos entendemos, por eso. Mira, o gallego que non quere entender, entende perfectamente. Se es de aquí ou se es de Valladolid, de donde queira, sabes? Enténdese perfectamente. Outra cosa é querer entendelo, que hai moita xente que non o quere entender. Ese é o problema. Totalmente. Tema de... É que é o que máis me chama a atención. Creo que iba a ir polo mismo, porque eu estaba pensando. Creo que sí. Porque ahora... Aquí a nivel un poquinho de pueblo tal, conoces todo o mundo, pero ahora xa estás facéndote conocer un poquinho por España, xa te está conocendo a xente. Quero falar da Queens League, que falamos antes e non estou moi centrado neso. Como acabas aí? A ver, eu sinceramente eu fago streams en Twitch, ¿no? Entonces, pois eu sí que conocía isto da Queens League, de todo, bueno, da Queens e da Kings, ¿no? Que, bueno, ese formato de fútbol famoso que é feito por Piqué e tal, etcétera. Sí, masonería pura. Entonces, pois eu conocía ese formato, a mí sempre me gustou o fútbol, eu de feito xogo fútbol 11 ahora. E o meu chat empezaron a decirme: podías presentarte tú para presidenta de Science, tal. Eu si, home, eu pa diante sempre. Entón eu que fixen foi facer un vídeo de coña, porque era pura mofa, aquel vídeo non ten sentido ningún, chutando penaltis, porque, é unha das pruebas, é unha como das... dos requisitos. Sí, das axudas en sí que podes facer ti como presidente para o equipo, non? Entón, pois foi un vídeo feito para Gref, que é o presidente de Science, e foi... dicíndolle eso, que eu iba a ser a nova presidenta de Science, pero que lle tiña medo a éxito tal. E foi un vídeo chutando penaltis a portería. Que pasou? Ese vídeo subí na Twitter e mencionei a Gref. Gref reaccionou en directo, Gref subeu a TikTok, Gref fixos unha bola de nieve. Entón a xente empezou a conocer. E, efectivamente, un día acabei un stream normal e corriente que che estou dicindo que estaba reaccionando a vídeos de pesca e acabei xogando buscaminas en directo. Sabes, con non sei cantas personas eran, non sei se eran 400 personas ou así, estaban vendo como xogaba buscaminas. Chégame unha chamada de WhatsApp. Este número? Quen é? Collo o teléfono, a primeira palabra Gref. Sabe, en plan, reconocín a vos cola. Porque claro, o sea, é un youtuber que levas vendo toda a vida e conoces a vos. Eu que non son moi fan del, sei quen é, o sea... Claro, pero é conocido, sabes? Se é fan ou non é conocido. Que che chame, cajome en río. Entonces, claro, pero isto que é? O sea, isto será broma, tal. Bueno, pois o resto xa é historia. Ir a Barcelona, estar con elas... É unha experiencia moi bonita, verdad? Moi, moi bonita. Se che gusta o fútbol e o vives... Está chulísimo. E cal é a tua función na Queens League? Porque eres presidenta, pero... Sí, eu son presidenta de Science femenino. A miña función, aparte de retransmitir os partidos, o das funcións xa tamén depende de como sea o presidente. Porque hai presidentes que gestionan de outra forma ou se comportan de X forma. Eu o que fago é ser unha máis do equipo, é dicir,
que as rapazas que xogan sepan que poden contar comigo para calquer tipo de cousa. Sabes, que a mí me poden falar que Merce, encontrome mal ou hai algún problema co entrenador ou con quen sea, faladesme a mí. Sabes, intentamos solucionar o problema ou o que sea. Eu fun a entrenar con elas, facer piña con elas, para que vexan que non só son unha cara visible do equipo, sino que tamén que estou aí e que as apoio. Claro. E despois chutar penaltis. Cando, bueno, hai como un momento do partido donde os presidentes poden chutar un penalti. É un gol máis para o equipo. Entón tes esa responsabilidade, co mellor estás nuns cuartos de final e co teu penalti pasan a semifinales. E foi xusto o que pasou esta semana, o sea, fai 2 semanas. Sí, bueno. Íbamos empatados e o meu penalti foi o que nos levou a semifinales. Despois elimináronos, tristemente, pero sabe que cambia todo, un gol. Entón sí que tes esa presión de, hostia, que non podo fallar. Pero, joder, pues polo demais moi guai, é unha experiencia que mola un montón e mola moitísimo. Xa che dixo, non estou moi ubicado na Kisly nin esas cousas. É outro formato. Pero cando che ven ali hai que xa que comentábamos antes en fora de cámaras, mandei unha captura polo grupo que temos de WhatsApp cos chavales e dixen, joder, a chaval esta que está ali, mira de onde está, que non sei que. Sí, é curioso, é curioso. O sea, emocionei meu, imagínate ti. A vida é algo que non ten sentido. O sea, para min deixo de ter sentido pois fai un ano, máis ou menos. Deste ano en adiante non tuvo sentido ningún. O todo 2024 foi potente. Sí. Foi posiblemente, bueno, que cojones, foi un mellor ano. A nivel creación de contenido é unha locura. O sea, 2024 para min foi o mellor ano. E como é estar rodeada de xente ao final tan potente en redes? Eu, sinceramente, non che sei dicir. No, porque eu hai cousas que ainda intento digerir agora. Porque, claro, que día foi? Hoxe estamos sábado. Pois debeu de ser o lunes. Estaba nunha chamada onde estaban Kun Agüero, Ibai Llanos, DJ Mario e outros presidentes. Eu estaba nunha chamada de Discord con esa xente, sabes? E claro, eu estou, pois bueno, estou aí porque estou en ese momento, pois como que disocias un pouco e eres un máis, pero eu pecho stream e poñome a pensar, que burrada, que acaba de pasar? O sea, por que cojones eu estou nunha chamada con esta xente, sabes? Que eu, joder, que ao fin e ao cabo non me vexo superior a ninguén, nin as redes me cambiaron a miña forma de verme, nin eu sou unha máis, é que eu sigo sendo a mesma, tío. E non se che sube o ego. Sabes? Que caraxe me vai subir? Eu sigo sendo a mesma, non? Tío, estás con Agüero. Sí, bueno, pues ese día... No, é que nesa chamada foi moi gracioso porque eu sou unha persona que son moi natural, é dicir, tal cual me ves nunha pantalla son igual na vida real. Entonces cando me funda a chamada, o primeiro que se me veo a cabeza dicir foi, bueno, os tengo que dejar que yo mañana trabajo. Claro, esta peña en plan, hostia, é verdad. Sí, bueno, é unha forma curiosa non de despedirse dunha chamada onde está un Agüero, DJ Mario, Vallanos. Eu mañana traballo, chavales. Vos no, pero eu sí. E bueno, lévase eso, teño que digerilo aínda. Hai cousas que... Estás vivindo o momento. Sí, totalmente. Tamén che vin con, por exemplo, tienes moi do Depor, con Lucas. Sí. Sabes, eso... Non habíamos dar unha chamada con esa xente potente que tamén está super guai, pero, por exemplo, personalmente con Lucas, además ti, que eres moi fanática do Depor, telo a escasos metros tamén ten que ser algo moi impactante. É increíble, sí, sí. É que non sei como explicalo, pero ver unha persona que ti ves nunha pantalla, como pudo ser, pues, por exemplo, o caso de streamers, non? Que ti conocíalos porque os vías en noticias, porque os vías en eventos moi grandes. Claro, velo diante dis, pero esto que está sendo, sabes? Claro, é a primeira vez que estuve con Piqué cara a cara e dijo, pero eu son de Noia, tú, que está pasando aquí? Sabes? Claro, é algo que che choca moito. Claro. Pero vives o momento, vívelo moi ben e que é moi bonito. Sabes, cando disfrutas, notas un montón. Eu teño curiosidade, se queres responder, responde, se non, non? Sí. Pero ti, por exemplo, se non foras ao marisco, vivirías desto? Ahora mismo podería vivir, sí. Sí, ahora mismo sí, tampouco che dijo de ter 4 Audis, sabes? Pero poderías vivir, sí, ahora mismo sí. Que pasa? Que o tema de redes... estás aquí e mañán o mellor... Claro,
O sea, hoxe podes estar aquí e mañán estás ali abaixo e xa non se acorda ninguén de ti. Claro. É que eso pasa a moita xente tamén. Claro, hai moita xente que tuvo o seu momento ao millor no 2018, de esa 9, 20 ben, chegou 2022 e, pois, chao. Claro, non, xa non estás. É que iso pasa a moita xente, típico que estás ás 4 da mañá vendo TikTok. Claro. Acordadevos de tal, e aparece unha persona que vise fai anos, que era famosísima nesa época. Totalmente. Sí. Pero, bueno, eu creo que tamén é un proceso natural de este. Eu sei que redes non me vai durar toda a vida. Porque, o sea, hai moi pouca xente que lle pode durar redes toda a vida. Quen lle pode durar a Ibai? Claro, un non lle vai durar, claro, obviamente. Unha cara super reconocido, pero... Claro. A parte de eso tamén fai un montón de cosas para que lle dure. Claro, o sea, ten eventos, ten... O dos globos, bueno, unha borrada de cousas, sabes? Además que, a nivel de creación de contenido, é como xente que xa está aquí. Sabes, eles teñen todo feito prácticamente, que lle pode quedar por cumplir esa xente, sabes? Pero un creador de contido pequeno sabemos que, ou polo menos teño asumido que o meu futuro posiblemente non este aquí, a menos que, bueno, pois o mellor pasado mañá son ibaiano, sabes? Non o sei, porque nesto é hoxe estás aquí e mañá non sabes onde vas a estar. Pero fai un ano tampouco te esperabas que Claro, por eso che dixo, eso pode pasar de todo. Dentro de TikTok, porque claro, sempre hai, bueno, ves a TikToks e tal, que son como, bueno, que ahora levanse uns con outros, tal e cual. Ti tes algún plan, tes colegas TikTokers que non suelen estar no mundo de, por exemplo, da Queens League e todo isto? É que ese tema gustame moito porque eu, por exemplo, son creadora de contenido, pero dentro do que é a creación de contenido é como que estou nunha burbuja aquí abaixo, porque eu, pois, por exemplo, Pablo Meixe, pois sí que teño falado con el, conocémonos, estuvemos en eventos, en festivales e tal, é un tío de puta madre. Pepe e Lucas tamén, que son moi bons creadores de contenido. Pero a nivel España en sí, eu non conozo a ninguén en persona, por así decirlo. O sea, Lola Lolita, esta xente... Que va, tío, que va a reina de España. Non, eu non conozo esa xente en persona. O sea, creo que a única persona... Non coincidís en algún lado? A única persona que coincidín con ela e foi de lonxe, foi no mismo evento, pero vina de lonxe foi a Marina Rivers. A Rivers, pero vina eso de lonxe. Pero interacción, cero. O sea, eu xa vos digo, o sea, si isto vai a esfera da creación de contenido, estou aquí así. Nin contactos, nin nada. En plan de... Que va. Pero con sí, eu de feito é que son unha persona que eu ve vídeos e conoce a xente de ver en vídeos, pero nunca comento, tío. Eso o espectador que só especta. Eu nunca comento, tío, a mí me pao e cosas así. Por exemplo, si son como xente que xa tes algo máis de contacto e tal, pues Pablo Meixe, Pepe Lucas, esta xente, pues sí que pues algún comentario e tal. Eu comentario un vídeo Lola Lolita, pero vamos a ver, hombre. Además que non podes seguidores que te siguen a ti, vale, ese comentario primeiro, sabes? Eu si comento algo en algún TikTok é por algo que me fixo gracia, entonces pues aporto meu gran área, pues xa está. Pero comentarle a alguén en concreto, que va. No. Con esa xente non tes contacto, pero con que tes é con Gref. Sí. Como é? Porque eso sí que é unha relación... non sei como decirlo, pero hoxe non o conocías e de repente xa estás con él, xa sentado ao lado a escasos metros. Como é iso? Eu a Gref, o sea, eu conocí de verlo en vídeos, non? Joder, pois a xente que vimos esa infancia do Call of Duty, de Fortnite e toda esta movida, pois víamos a youtubers como pode ser Gref. Entonces, pois sí, o conocía. É que a miña cuarentena foi Gref. Entonces, pois, claro, velo en persona e dices, joder, pois é unha persona normal e corriente, me refiero, é unha persona como a min que ten as súas movidas, que ten os seus problemas, que son humanos, tío, de verdad. Parece que non, pero ti unha persona que ves nunha pantalla, vela despois e dices, joder, que é humano, non é algo que só ves nun móvil. Non sei, é increíble, tanto pola súa forma de ser que é que arropoume tamén, tío, cando cheguei, porque era un dos meus medos, non? Cando cheguei a Queens League, claro, como será, como nos levaremos, como tal. E cheguei, tío, de puta madre, un tío de puta madre. O sea que, por esa parte, super contenta, a verdad. Bueno, mellor, porque, joder, é que moita xente lle pode pasar, que o ves ser unha persona tan inalcanzable que igual che dá ese medo incluso de falarlle cando obviamente cando estás diante, sabes? Pero se él desde o primer momento xa estuvo... Sí, pero a mí tamén me dou a sensación porque, por exemplo, Gref
é unha persona que está moi acostumbrada a estar diante dunha cámara, por exemplo, ten moito rodado. Entonces, dá unha sensación de que fai as cousas para que ti tamén te sintas cómodo, sabes? Entonces, eso é unha axuda moi grande, porque o primer día que cheguei a Quiz, que foi o día da miña presentación, era o día de decir os fichajes. Eu chego aquí, fui nun avión que creo que cheguei como ás 3:30 da tarde e volví a marchar como ás 8. Foi ir e vir, claro, todo atropellado. Eu non conocía os fichajes, pero se eu fai 2 días me chamou por teléfono e os 2 días tiña que estar en Barcelona. Non me conocía os fichajes, non conocía nada. Tuve que rolear, literalmente deron un papel eu seguindo yo o rollo a Gref, eu facendo acting, rollo sí, esta es moi buena, que yo la vi en el draft, non sei que e xa foi como, claro, non vira nada, obviamente. E foi como todo unha coña, sabes? E foi como, va, bo rollo, moi bo rollo. Que guai, que guai. Sí. Bueno, a ti tamén che safa a tua título, tirada para diante. Sí, pero eso foi algo que sí que me cambiou de redes, por exemplo, porque eu era a típica rapaza que eu estaba nunha clase como que tes unha mesa aí. Eu estaba aí, pois tiña o meu grupiño, tiña amigos, pero non era unha persona extrovertida, nin que, sabes, o típico de levantar a man para falar. Non o son. Eso sí que o cambiei e alégrome moito deso, a verdad. É que eso abre moitas portas tamén, porque se foras tímida... Bueno, se foras tímida xa non estabas en isto. Claro. Pero hai maneiras e maneiras, sabes? Sí, pero eso tamén ven moito por romper o hielo. Unha vez que rompes o hielo, xa como pasas esa fase de que a xente sepa que subes vídeos, e xa dixan, vale, esta tía sube vídeos, porque subo, porque quero, porque me dá a gana, por exemplo. Xa como, vale, xa me dá igual, ahora xa está, xa subo vídeos, xa estou tranquila, pero ese paso de Dios, vou pola calle, Manolito 28, que o conoce de estudiar física e química con el no instituto, sabe que sube vídeos, ahora xa me dá igual, sabes, xa estás noutro punto. Claro. E incluso eles che ven de outra maneira, xa non como principio. Pues non o sei, a verdad, nunca mo cheguei a pensar. Seguramente, sí. A primeira vez que subiste ese vídeo, seguramente o pensaría, mi mamá pode ser, no, sí, seguramente. E non le digan, pues nos aquí comendo ahora que se la vai a fricar, sí, hostia, pero, joder, o mellor moita xente, que o mellor non, pero si hai xente que criticou e tal, pois ahora mismo tamén estará comendo o que dixeron, porque ao final estás nun punto que pode ser calquera envidia, sabes? Non sei, joder, ojalá preguntarle a alguén, sabes? Por curiosidade, solamente. No, pero non sei, nunca me planteei eso, verdad? Ahora estoy dando voltas. Pues pode ser, eso por mí. Joder, non sei. 2024 vamos a cerrar agora, un par de días. A verdade é que foi un moi bo ano para ti, o mellor, como comentastes. 2025, que virá no 2025? É unha boa pregunta. Eu solo pido, e con eso dome cun canto nos dentes, que sea a mitad que 2024. Se é a mitad, dome cun canto nos dentes. Porque si alguna sorpresa ajochada, algún proyecto. En principio no. Hai varias cosas que xa comentei a nivel creación de contenido, pero así grandísimo, non. Non porque, o sea, teño pensado, pero non sei se podería elaborar en 2025, entonces está aí. É unha maqueta aínda, pero ojalá se dé, se o podo facer, estaría moi guai, a verdade. O siguiente vídeo con Lola Lolita. ¿Qué será? Bueno, un vídeo bailando con Lola Lolita. Con Maluma, ¿sabes? Que está si esa tía pasa, será unha cuenta en TikTok. Si un tío choja a bailar con Lola Lolita, subo a súa cuenta, eu pecho unha cuenta, xa está, xa me pasei a vida, está listo. Bueno. Acabouse. Sí, imaginaste non que son mismas. Bueno, a ver, Juan se sorprende a vida, A ver, máis, non creo que me sorprenda máis. O sea... Sí que pode. Esto xa moi heavy, para min... Non sei, pero bueno. E que si de teus pais? Porque teus pais non conocen. A que vas a Barcelona? No, meus pais sí, bueno, meus pais ahora xa saben todo. É verdad que sí que tardaron en enterarse, porque dábame eso moita vergonza, que o comentamos antes, que se enteraran. Unha vez se enteraron, o sea, eu sabía que iban a tomar a ben, porque pues, eu non fago nada malo, ao fin e ao cabo fago paro, sabes, eu fago algo que me guste e xa está. Pero tomaron eso increíblemente ben, e axúdame, e danme ideas para vídeos, se prestan a facer vídeos. Joder, eu sei que dentro do mundo de redes sociales é difícil, porque hai pais que non entenden,
sabes? Podes te encontrar con que o teu soño é ser creador de contenido e tal, e que teus pais dixan ponte a traballar, claro, eso non é traballar, tal. Eu teño a sorte que meus pais apoiame en todo e a tope con todo. O sea, eu así como o día onde me din conta de que isto era o mellor que me pudo pasar é ter os meus pais, sabes? É que este verán, polo que de Galicia, fixen un vídeo que era como un montaje poñendo traje regional e levaba un montón de transicións, un montón de cortes, non vos exagero, se non estuvamos 8 horas falando diso, sabes? E miña nai, po traxe, isto quedou mal, non que repetir, non sei que, volvémoslo gravar. Eu pedinlle perdón a meus pais, madre mía, perdón, porque meus pais reventados, sabes? Meus pais sacándome fotos, están aí, tío, para todo. E iso é unha cousa moi bonita. Agora xa terán un poquinho máis asumido tamén. Sí. Ahora, joder. Igual non teñen asumido eses viaxes que te pegas a brasileña. E de golpe no mesmo día. Eles non conocían antes a xente como... Eles non o conocían. Pero tamén eles non o conocían, pero fixeron todo o que está na súa man para conocerlo, sabes? Porque evidentemente meus pais non se criaron como pues, co YouTube de non nos criamos, sabes? Pero... investigaron. Sí, o sea, meus pais ahora están postos ao día. E faime moita gracia porque esfórcense en saber máis, sabes? Entón o mellor sale unha cuenta de salseo que o mellor é un bulo de un streamer de algo e me dice, pero ti vistes o que pasou? Non sei que, ai mamá, que eso non é certo. E poñeme a explicar eu cousas, sabes? Pero, joder, non sei, é moi bonito. Además é unha cousa que me chama moita atención, sobre todo desde que estou na Queens, pois hai clips que saca xente que suben a TikTok en sí. Que pasa? Que meus pais buscan no seu TikTok e ora apareixolle cada 2x3 en clips da Queens e meus pais sempre comentan en todo. ¡Qué buena! ¡Mi hija! No sé qué. Buenísimo. Increíble. Pero, joder, agradezo moito eso, sabes? Ter esa suerte de contar con eles, de... Calquer locura que se me ocurra así que van a estar aí. Entonces eso é moi bonito. Contar con ese apoio ao final. Sí, que no mundo de redes xa dixo que non é unha cousa que se dé moito. Porque eu, claro, eu conozo a creadores e creadores de contenido que pues, non teñen esa suerte, sabes? Que os pais pues, din, no, primeiro estudiar e acabar unha carreira e tal e cual. Eu podo chegar a entender ese punto de seus pais, pero non sei. Si ves que a teu fillo ou a filla vai ben, ao mellor, sí, estudiar é moi importante, pero saber estar onde debes estar tamén, sabes? E se ti tes un punto, estás aquí con 16 anos ao mellor, ao mellor telo que exprimir, sabes? Nese momento aproveitalo, claro. Non sei. Bueno, hai país para todo, hombre. Sí. Eu como xa non estudiei moito, entón a mí xa me coño traballando, entón non tuve ese problema. E despois xa crea contenido e veña, a vivir a vida. Listo, dos vídeos e de fora. No, pero, joder. A ver, tamén vos direi que a creación de contenido é dura no sentido mental. Eso sí. É dicir, eu sei perfectamente o que é un traballo físico, como pode ser un marisqueo, un traballo mental como é a creación de contenido. En ambos, eu quedaríame co traballo físico. Porque crear contenido está moi guai, justache e todo eso, pero a nivel mental non despejas iso. Non. Claro, ese é o problema. Entre buscar ideas, editar, tal. E tamén saleu moitísimas noticias que os streamers que pasan moitísimas horas diante dos ordenadores, ao final acaban collendo depresión, acaban desfeitos, péganse, igual din, bueno, pois xa non vou subir máis vídeos, se pasan moitísimo tempo sen subir vídeos. Por ese tema, porque ao final estás moitísimo tempo diante da televisión e non descansas. Levas o traballo para casa. Tamén dedicas tantas horas diante da cámara que ao final expós tanto a túa vida, que ao final xa casi non tes privacidade. Total, vas por aí tamén e non vives a vida que vivías fai anos de anonimato, sabes? Xa, é que eu non son ninguén, é dicir, eu en redes son un creador de contenido super pequeno e que eu fora de Galicia, mira se me conocen 4 ou 5 personas pola calle, me refiero. Pero eu, a día de hoxe, algunhas veces boto de menos a vida que podía ter antes, porque, claro, porque eu antes de dicir fulanito, vamos a tomar algo, non sei que, e hoxe, non podo porque teño que, non podo porque teño unha reunión, non podo porque teño que editar X vídeo. Pero non che tira para atrás o feito de salir pola calle. No. É dicir,
eu intento ter a miña vida o máis normal posible. Pois, por exemplo, eu xogaba fútbol 11 antes, sigo xogando a fútbol 11 agora, e intento todo o posible para compaginalo. Que pasa? Pois, que eu, por exemplo, eu antes facía streams, que é o que falabades vos, facíos na casa. E chegou un punto que eu dixen, é que non me sinto cómoda aquí, sabes? Entón empecé a facer streams, pero isto foi de decir, quentada absoluta, mañán fago un stream pescando, tú, que me gusta. Sí, porque ahora estás metendo duro a pesca. Sí, a mí sempre me gusta o pesca un montón. E dixen, hai xente que fai streams fora da casa, eu tamén. E puxenme a pescar e, joder, tuve picos moi grandes de xente vendo como estou pescando unha mierda, porque non pesco nada, tío, que é moi triste. Que non pesco nada, tío. Máis aburrido do mundo. Sí, a mí parece en plan, o sea, é moi parado. Si o probades e pescades, ides a cambiar a vosa opinión, xuro que... Xa, pero pescas, non estás seguindo pescando. Igual pescas un peixe en toda tarde. A ver, depende moito tamén. É que aí ven o rollo de compaginalo, porque esa emoción pescar... de 30 segundos. Claro. Pero o que lle mola a xente é falar, tío. A xente mola un montón, sabes? Se ti, por exemplo, exposte en Montelouro pescando, non pescas unha puta mierda, pero o paisaje é a polla, tío, porque a verdade é así, tío. En Galicia o paisaje é increíble que temos. E enseñas a peña queda flipando, sabes? Eu teño vídeos onde estamos pescando, bueno, meu pai máis eu, unha puesta de sol, a hostia, pero das millores puestas de sol que vin, Sí. E a peña loquísima. Pero é que nós non o valoramos, dicimos, isto é o que vexo o salir da casa, sabes? Sí. Joder, pois eu, xa vos digo, foi cambiar o chip e dicir, pois eu tamén quero facer streams fora, porque unha casa non aguanto. Son unha persona moi activa, e eso de estar sentado nunha silla, home, mola un día ou dous, pero... Despois non é o meu estar fora, pasear, enseñarlle a xente cousas. E, joder, a xente tamén o valora un montón, xa vos digo. Tuve picos moi grandes, a mellor ter 2000 personas vendo como pesco. Como pesco aquí ao lado, sabes? Cuidado. Claro, joder. Temos que probar un día, a ver si cambia. Eu digo que sí, porque a todo mundo lle pasa. É que eu de pequena iba con meu pai, pero submarina, sabes? Claro, entonces ese xa é outro rollo. A ver, o que mola é sentarte ali no muelle, levar unha muralla de cerveza. Pero esa pesca son... Que a pesca somos amigos, me refiero. Ti levas un grupo de chavales contigo, tal, estades ali falando. Non vos pesca unha puta mierda pasándolo de locos, sabes? O mellor pescades un calamar en toda a noite, dache igual, porque está... En verdad, a pesca é unha ciencia, Hai que saber. Hostia, hai que saber moito. Non é tirar ali... Non, un peixe vai toda a cousa, outro peixe non... Sí, o sea, dentro da pesca... Xa non só é o mundo da pesca, sino o mundo de comprar cousas para a pesca, porque claro. De la cárcel se sale, pero de comprar paxariños, no, hai cuidado, gastas unha de cartas. Hai muitísima xente que gusta moitísimo pesca. A mí é que me flipa. Sempre me gustou. E agora, si podo estar pescando por riba en directo, bueno, me mato os paxaros dun tiro, é increíble o meu nicho de mercado isto. E vai ali a xente, eu se desconecta, eu teño visto xente no muelle, pero o muelle a bater, Sí. E vas ali, desconectas, tiras un par de contos e... Pero porque é super relajante, se che gusta o mar e a pesca, un mínimo, un día posta ali e pasas a tarde e pasache volando. É unha locura, a mí me gusta un montón. A mí eso parece ben, pero eses días de chuvia, que ti tamén te sigo, que vas, e moitísima xente vai, uaf, é que a mí hoxe xa non me apetecía ni salir da casa e veño para aquí, imagínate para pescar. Sabes, mira, o que di miña nai é esa racón justo non pica, sabes? Entón eu, por exemplo, me parece que foi a semana pasada, creo, fui a pescar a Rieira, sabía, pero isto xo sabía da casa que era un pronóstico de mierda para pescar, sabía que non ia pescar nada, un filo da virgen, sabes, casi a choverme non, de milagro, pero que levei un termo con ajo quente para quitarme as mans, Sarna con justo non pica, tío, estaba aí tan tranquila, pasando un frío da hostia sin pescar nada, pero aí estás tranquilamente porque relájache moito, tío, despejache moitísimo a cabeza. Entón xa vos digo, si eu podo estar facendo stream e ao mesmo tempo pescando, é increíble. Sí, é perfecto. Sí. Joder, que guai. Tiña que probar. Non confío moito. E joder, sí, a ver, non sei. Cando querades probar. Hai que poñerlle pimientos de padrón como champi, non estes? As míticas del. Sí, pero si tiras a ajo, que champi. Estaba moi loco. O día que lle pico unha robalisa, tiras aí a colla que xicas máis a robar. Bueno, eu creo que falamos un poquinho de todo. Sí. Eu, pola miña parte, non
teño máis que comentarche. Xa che dixo que teño un poquinho máis ubicada. Sigo che fai moito tempo e teño máis entrada. Claro, mellor preguntas que nos podían surgir ahora falando contigo, se dis, plan, por exemplo, que sei, se tiñas bif con alguén para que vemos xe dun rollo super... Eu, a verdade que no, bif é que claro, non ganas nada de rollo. Entonces, tamén vos diré unha cousa, en redes sociales fai moito daño as típicas contas de salseo, porque é o que viven, tío, buscan onde non hai, sabes? Por exemplo, o outro día, falando dunha cousa que pasou en Queens, que non é nada relevante, simplemente dixen, bueno, pois a min esta persona non me gustou como se comportou neste partido. Sacaron unha conta de salseo, a peña botándose en riba. Muchacho parado o carro, que vos pasa? Hostia, buscan a mínima para... viven de eso, sabes? Entón iso fai moito daño, é onde a xente se pica entre ela. Claro. Que pasa? Eu... Pasas. Claro, o sea, paso de eso. Estades máis apartados desas cosas, non? Sí. Os creadores, dijo. Porque xa sabes de que van tamén. Claro. Igual a audiencia, a xente de fora, quen está metida. Tamén o contenido distinto, sabes? Ao final non é... Non sei, é que isto tamén moito móvese por fandoms, sabes? Cando un streamer moi grande ten a xente que é a bandeirada dunha persona, eu iso nunca vou entender, eu non teño un fandom. Eu dou gracias, toco madera de que así siga sendo hasta o día que deixa redes, que non sei cando será, pero pues cando sea, dentro de uns anos ou así. Eu de verdade espero non ter unha persona que sea fan de decir voy con ella hasta el final, tío, porque son hooligans de personas. Se peña que é hooligan dunha persona e cada cousa que diga esa persona van a vir, sabes? E co tema de Queens, estas cousas de estar un pouco máis exposta, sí que hai veces que no chat chega xente que non ten sentido ningún, que o mellor, que isto teño activado eu, o sea, para comentar no meu chat tens que estar 10 minutos vendo o stream. Pois hai peña que se ve os 10 minutos para comentar unha gilipollez, para que lle cae un permaban e non volva a escribir na súa puta vida no chat. Pois hai xente, eu aplaudo esa xente, tío, enhorabuena, porque ahora subino a 30. Entón hai xente que está 30 minutos aí esperando que poden inscribir, para escribir o mellor Sobre as horas, sabes, se xente tamén. Eu flipo, hai xente que está moi mal porque son hooligans de personas. A ver, ten que haber xente para todo, senón... Sí, obviamente, pero sí, esas son as cousas así que vexo peor das redes sociales e que son moi peligrosas, peligrosas. Sí, home, a xente, mira, estaba vendo un podcast fai tempo que foi Ferran Torres a de Jordi, de Uruguay, e el dicía que a min personalmente non gusta nada Ferran, pero bueno, estaba nun mal momento, que non sei que tal, e cando se jogaba un mal partido dicía que moitas veces vía os comentarios e joder, que ben xogase Ferran, que non sei que tal, e un comentario que dicía pois fixestes unha merda, e sen comentarios quedaste como algo, pero sabes? A min eso pasa, por exemplo, eso é super común que pase, porque claro, porque como que dase moitas voltas, sabes? Eu, por exemplo, sou moi rayada para esas cousas. Entón, que pasa? Que eu entro a ler comentarios, sei que vai haber pues tontiños de sempre, sabes? Sempre vai haber tontiños, e máis, canto máis expostos estés nese porcentaje, hai unha probabilidade. Canto máis xente che vexa, máis probabilidade de que haxe xente que este tarado da cabeza, sabes? Porque non ten outro nome. Pero sí é verdade que o mellor teño 1000 comentarios, teño 10 comentarios que son de xente tarada da cabeza e quedome con esos 10 en vez de cos 1000 que son É que eso pasa. Pero bueno, hai no que levar pouco a pouco, darte conta de que, joder, a cabeza non che pode ganar así. Mas non somos perfectos, ao final por a mínima que fajas o tal sempre vamos buscar. Sí, en redes é o que ten. O sea, todo o que fagas vai ser criticable. Sí, xa está. Estar tan exposto ao final. Sí. Pero bueno, é triste. É unha situación triste. Sí, a verdade que sí. Pero eso tamén é moito traballo mental que ti teñes. Gestionar. Sabes, claro. Gestiónalo e non tens por que ter problemas, sabes? Non che pode ganar a cabeza a ti. Claro. Porque é unha batalla entre a tua cabeza e o que realmente sea a verdade. Pois esa batalla non che pode ganar a cabeza. Ten que ir a verdade sempre por diante. Por exemplo, o Xocas, que se bota a xente, non cala nada. Os streams non me molan. Os streams non me molan, pero vexo os tipos clips que ves en TikTok, que hago os memes de ele. Aí son moi bons, son buenísimos. Pero podes pensar... A mí dime que son irmán do Xocas así. Por qué? Porque cando falo en castellano notas o acento, claro. Entón, tú eres hermano de Xocas? Sí, home, sí, claro que sí. Somos todos irmáns. E se Xocas fala como Lucas? Sí, é unha locura. Non, quedei parva. O sea, eu sei que distinguir, pero
porque sei como fala Lucas, pero de verdad que hai veces que costa, É que fala moi igual, locura, sí. É unha locura. Pois aí ele sí que ele bota esa xente e eu creo que lle afeta moitas veces o que lle comentan. Pues non sei, é verdad que non o conocí personalmente nunca, entonces non sei, non sabía ni siquiera plantealo, sabes? De decir, bueno, vexo esta persona como a tú e tal, pero non o conozo. Eu creo que ten un pronto moi pronto, sabes? Non ten filtro. A ver, é o que comentamos antes tamén, cantas horas pasa diante de... Claro, son moitas, cantas máis horas pases, máis exposto estás a que se che escape algo. Pero creo que tamén moito, o sea, eu xa vos digo, estou falando isto como se me estou tirando un triplo a Michael Jordan, pero hai xente que ti a ves na cámara e en persona é moi diferente. Entonces, pode que ti vexas como ese personaje de que grite, que berre, que non sei que, e entón vexas en persona é unha persona normal. Seguramente o sei, Non sei, eu non o conoso, pero hai moita xente que lle pasa en redes eso. E máis hai moita xente tamén que ten o seu papelón en redes, sabes? Que se fai, non o tonto, pero a mellor, sabes? Se é un personaje que realmente non é así. Está ben, cada un ten que facer a súa... Sí. Eu vexo de puta madre. Para todo hai público, home. Por iso. Claro. Entonces, sí, eu mentres non sea un personaje rollo pues dañiño en sí, pues dame igual, que cada un fajo que lle guste, xa está. Eu cero malos rollos, sabes? Chill, una tía chill de cojones. Sí, pero, non sei, eu xa vos digo, en redes sociales eu mostro-me tal cual son, sabes? Eu son sincera e sei que hai moita xente que cambia, non falo de creadores de contenido grandes, sino de creadores moito máis pequenos, que os ves son completamente diferentes, moi diferentes. Pero bueno, aí xa cada un a súa cousa, xa que estou tranquila, sabes? Sí. Eu non teño nada máis que preguntar. Eu tampouco. Estou contenta. Gracias por vir. Nada, joder, me invitaron. A nosa primeira verificada. Virán moitos máis, xa veréis. Temos aí a Jallos, temos aí... Cuidado, Ou non. Que vai estar aquí, vamos, xa veréis. Confía. Unha salida. Nada, pero estuvo moi guai. A mí me mete este tipo de cosas e falar distendidamente sobre temas como redes, sí. Porque, joder, ao final redes é un mundo que ten moito fondo, sabes? E hai moitas cousas que non se conocen. Claro, por eu como a min dame igual, ao fin e ao cabo, eu non me considero influencer, non me considero nada en sí. Hai moitas cousas que digo, tío, isto non pode ser, sabes? Non podes estar engañando así a xente. Se me creades de contenido, por favor. Sí. Eu, a verdade, deste tema botaría horas falando. Eu tamén, hai que... Son temas que... É moi heavy, pero... Hai moitas cousas que a xente non conoce, sabes? Ao final chama atención, o que non sabes, chama atención. Sí. Eu, así, a curiosidade que máis me chamou a atención de isto, cando xa estás metido dentro e tal, é que hai aplicacións que ti desbloqueas niveles según vas tendo máis seguidores para ter outros promos. Como? Sí, é dicir, é como... sí, o máis fácil de estos son como aplicacións donde ti te metes, pois o teu perfil e tal e cual, é como un LinkedIn, por así decirlo, pero onde as marcas che ven e segundo o número de seguidores tenes, cantos máis podes optar a X marcas diferentes. Hostia. Sí. E a mí chama moita atención porque é como isto é todo números, tío, sabes? Ao fin e ao cabo a peña está aquí por números e xa está, chama moita atención, pero sí. O sea, cando ti tes 1 millón de seguidores ou así, claro, aparte de que unha promo mellor, sin exagerarche nada, pode ser 50.000 pavos. Claro, Lolita. Con unha promo podes comprar un piso, que cojones? Eso non ten sentido. Non ten sentido. É que botas non ten sentido. Teche que ir moi ben, non, tens que ter a suerte ao final de que ese algoritmo este da túa parte. Claro. Pero estás un par de anos dedicándote a TikTok que che vai a ben tal, e ao final non tes a túa vida feita, pero ao mellor tes unha casa, sabes? É unha loucura. É un bidón. É unha loucura. O que se cobra por publicidade non ten sentido. O sea, é unha barbaridade. O sea, se xa non falo por min que, oye, eu non me queixo e sei que a publicidades que están moi ben pagadas, ten nada que ver. Pero non ao nivel dunha persona que ten xa con 1 millón de seguidores, que me mellor unha foto, que é unha foto, tío, unha foto, sabes? Que che pode valer 20.000 pavos. Que coisa. Venga ya, hombre. Xa se comentaba que os futbolistas ganaban máis por salir das contas na tele que por xogar fútbol. Literalmente. É unha locura. As marcas están dispostas a pagar cantidades pero burradas de cartos para que salga a túa cara aí. Sí.
é unha locura. E máis o tema de casas de apuestas, eso é outro nivel xa. Sí? Eso non ten sentido. Eu non entendo porque eu estou en contra, obviamente, das casas de apuestas. A mí chegaronme promocións de casas de apuestas de 7.000 euros por un vídeo de 30 segundos. Onde vas? Obviamente. Sí. No, antes estábamos nos valores, antes de calquer carto e calquer mierda como pode ser as casas de apuestas. Cando che chegan esas promos, diste, wow, o que fan por joderlle a vida a xente, que locura, que locura. Sí, xa casas de apuestas, bueno, despois hai marcas en sí que xa pues, son burrados, pero porque xa van a xente grande tamén, sabes? Non vos podes creer que por a la Lolita llevan pagar 1.000 euros por unha promo. No, ni de coña, porque a la Lolita dirá, con esos 1.000 euros non me compro un bolso, sabes? Dirá, pues 1.000 pavos e non fajo esto. La Lolita pobre está pitando os oídos con esos pobres. No, que a mí me ven, pero joder, unha realidade das redes sociales sí. Que hai burradas de cartos amasados, eso non ten sentido, ningún sentido. Pero bueno, tampouco a cara, eso está de puta madre. Pero despois tampouco poden ir a ningún lado, tío. Que eso, sabes? Xa. É que perdes unha cousa pola outra, claro. É unha cousa pola outra. Pero bueno, aí xa cada un que lle rente o que sea, sabes? Que priorice o que considera. Claro. Eu sei que ainda que fora famosa rollo, pois unha Lolita, eu seguiría facendo a miña vida normal. O sea, eu se fora unha Lolita estaría no marisco, me entiendes? Eu se fora ser a puta raro, sabes? Bueno, por Uruguaña xa non podes andar. Por Uruguaña xa non podes andar, tío. Bueno, ahora xa se relajou máis o tema. Eso foi nese momento que xusto foi un vídeo viral e houve varios virales así seguidos. Entón a peña como tal, pero a ver, eu tamén levo moito tempo sin salir, porque non teño moito tempo. Mas tampouco é o mismo ahora que no verán. No verán mola moito. No verán hai moita xente, tanta xente igual tamén hai moita máis repercusión, máis foto, máis tal. Ahora que todo mundo che conoce, tanto porque fodes a escola con como polas redes, que seguramente máis polas redes que por dar notas que che miran ou así, ou hai unha famosa que non sei que. É algo moi cantoso. Verdad? Sí, o sea, eu non sei se é un instinto que desarrollas cando estás medianamente exposto públicamente ou algo, pero é unha locura. Sei cando vou a un sitio hai xente mirándome, sabes, pola cara. Bueno, despois hai xente que é super cantosa, porque a min pasoume aquí na calle de Llumare, rollo, eu estar na cola para entrar e a ver un grupo de chavales que ojalá vexen ese porte de cheque, pero que estaban co meu Instagram aberto, poñendo vídeos en alto e ao lado así. E ao lado, e falando rollo, pero será ela, eu que sí, home, que sí, que son coño, sabes, muchacho, pero a ver. Sí, que fuerte. E cando vas a un sitio fora de Galicia, por exemplo, che conocen, tente pasar algunha vez? A mí o sitio máis raro donde dixen isto non me pode estar pasando foi en Austria, en Salzburgo. Hostia, que reconoceronme no aeropuerto, tú. Que tienes a ver, hostia, un gallego perdido por aquí tamén, sabes? No, pero reconoceronme lá, sí. Que flipé. Que ilusión, en verdad. Sí, é moi guai. Pero despois, a ver, tamén é verdad que eu estou moi arraigada esta terra e que a min a maioría de público que me ve, por non dicir a grandísima parte, é daqui. Entonces, vas a calquer lado e, pues, hostia, a mí suena a tua cara, tal, pues pode ser. Ahora en Madrid, por ejemplo, párame menos xente, moitísimo menos, non ten nada que ver. É que cando ves a, o sea, unha persona che conoce fora, ten que ser increíble, fora do... Flipios. Ou como cando ves unha persona fora de Galicia que conoces, sabes? Buah, pasoume, cando fomos a Madrid e vimos a 13, dixemos, hostia, o TikTok este, non sei, plan, era verdad? Creo que sí, plan, non vas a un plan, sabes? Hai un paseo en Madrid con, te xa sabes, se está vendo isto, vais a ver, en Madrid, no centro de Madrid, a un chaval da Serra. En serio? Iba andando con Millena e tal, e estaba camosa. No centro de Madrid, dijo, mima, non o vexo na Serra, vexo no centro de Madrid. Eso é unha locura, non, pero que o mundo en pañuelo, non ten sentido. Hostia, unha vez atopei Malexa en Santiago, sabes? É en plan, tío, eu non creo que sea, que fai aquí, sabes? Pero sí, sí que era. Era moi raro, moi raro. Sí. Total. Bueno, pois por min podemos deixar por aquí. Sí, a min gostou moito esta charla. Moitas gracias por vir. Nada, joder, vos. Compartir todo con nós. Esperamos que o 2025 sea o doble de vida que este. Fuá, eso sería unha locura, pero, joder. Vamos, será, xa verás. Sí. Ojalá. E nada, hasta aquí o deixamos. Moitas gracias.
Estad atentos porque vai vir outra persona verificada. Saltamos. Hai primicia, gracias. De nada. Bueno, si queres ti promocionar ou dicir algo ¿De mí? ¿Promocionar de mí? Sí, no, sí. ¿Debo promocionar? No. Nada, que si me queréis seguir, pues que me sigáis, si me conocéis, pues genial, pues muchas gracias por el podcast, que a mí me encanta esta charla, tío, esto como a Dios aquí, a verdad, no me voy a engañar, que eso, que muchas gracias por invitarme, que estuvo súper guay, que ojalá esto, bueno, uña que jalloso, espero, espero ver que jalloso en esta silla, y diré, ok, Ojalá que haga un momento no que jalloso la resultado que siempre. Así que nada, moitísimas gracias. Si nos faz o honor de firmar a bandeira. Sí, claro. Todo para ti. Falando de firmar, falando de firmar. Pois nada, logo, aquí xa estivemos. Veña, por a sombra, e fálame sempre.